A escola infantil o grupo presenta Pulga e Gigante. Non hai nada como un té de sangue de can de palleiro. Delicioso. Está para chuchar e tragar. Pois como cho conto, foi unha viaxe movidiña. Pasoume de todo, chica. Ai, cánsome só de pensarlo. Conta. Aínda que non pareza certo, todo comezou no deserto. Que paisaxe, que areais, increíble. Aínda que facía moita calor. E de repente empezou a cheirar fatal. Que noxo! E peguei un chimpo. Andive na zume de carozo. E sabes onde aparecín? Nun bosque. Despois de varios intentos, acabei de pola en pola. Que non ver o sol amola. Ainda estás forte, Claro que sí, guapi. As clases de zumba funcionan. Chip para mí, chip para ti. E de tanto saltar, tiven que ir descansar. E que máis pasou? Conta. Pois estaba eu tan tranquila e de súpeto. Que cheiro, que esperpento. E claro, non puide quedar ali. Brinquei con facilidade, mais acabei na escuridade. Ai, que medo, na escuridade. Ali estaba, ata que me arrastrou unha boa riada. Que porcallada, mi madriña querida. Verde e noxenta, salín daquela tormenta. E aparecín no alto dunha montaña. E como son moi valente, tireime pola pendente. Pero non contaba con quedar espatarrada. Ai! Ai! Triste condenada. Xa van sendo horas de marchar, non crees? Menuda exhibición. E non sacamos un selfie para o bichagrán? Claro. Un tempo antes. La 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 la. Lisca, acá. Mamá, ¿qué te eso? Pícame un pez. Peixeña. Pitas. Ai. Agora pícame a perna. Ai, que pesadinho. E te dei que rascar eu. Ai, que comechón. Saca. Que farías en tua nai? Pica. Ai, agora no cu. Arreo? Que me faltaba. Ai, peideiro. Mamainha, o nariz. Ti. Pero mira que es porcallán. Toma este pano. Soa forte. Tes mocos ata nas orellas. Ai, sí, a orella tamén pica. Acabouse. Déxame mirar. Pero ti que tes aquí? Que teño, mamá? Ai. Coitadiña Poliña. Ela pensaba que moito viaxara, pero na realidade, mira ti onde ela estaba.